boas tardes a todas e a todos. Grazas outra vez máis por estar aquí. Hoxe temos a sorte de contar con un ponente de luxo, xo veredes, facer un simple recordatorio de agradecemento, como sempre, que de ben nacidos e ser agradecidos. Facemos o agradecemento ao Concello de Outes, o Centro Social, o Centro de Saúde, a Disbismur, que é a Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros, a Asociación Cultural Terra de Outes e a Xerencia de Xestión Integrada de Santiago, que fan posible que podamos ter estas xornadas. Comentábamos hai un momento que a xornada esta sería a segunda deste 12º ciclo, pero bueno, a 90, desde que empezamos con esta aventura de facer as xornadas sociosanitarias. Vou a facer a presentación do Dr. José Ramón Caeiro Rei, que aparte de ser o xefe de servizo de trauma do CHUS e que vamos a falar, como sabedes, de artrose e dores articulares, pois é casi compañeiro de La Salle primeiro e de carreira despois e de baloncesto. Xogaba moi ben o baloncesto e fomos compañeiros moitos anos en ese bellísimo deporte. Entonces, sin máis, agradecéndoos a todas e a todos que estedes aquí, porque vamos a ter esta conferencia, que espero que sea didáctica, que é o que máis nos interesa a todos. Como sabedes despois, así que remata a conferencia, teremos un pequeno coloquio para todas esas dúbidas que sempre aparecen neste tipo de charlas. Moitas grazas e vos deixo con José Ramón. Moitas gracias. Permitidme, en primer lugar, dar a enhoraboa tanto a organización, ao Dr. Xosé Dios, polo que intenta facer con estas charlas de educación sanitaria. Ao Concello de Outes, obviamente, pero sobre todo a todos vos por estar aquí unha vez máis intentando aprender, ter inquietudes sobre o que é a medicina. Agradecer a José Dios tamén. Decíame que levaba 90 charlas de educación sanitaria e este é un verdadeiro reto, é unha verdadeira pasada que se poida ter este tipo de actividades en centros de salud como aquí o da Serra de Outes. Por lo tanto, a miña enhoraboa. E a miña enhoraboa tamén porque minte moi ben. O que xogaba ben a baloncesto era el, era bastante matadiño, intentaba pillalo algunhas veces, non o pillaba casi nunca. Era moi bo xogando básquet. A min pediume que vos falara de dores articulares e de artroses, as dúas cousas xuntas. Entonces, antes de falar de dores articulares e artrose, a min gustaríame empezar con unha pregunta. Cantos de vos creedes que teñes ou pensades que teñes dores articulares e artrose? Todos os que estáis aquí, prácticamente todos. Bueno, pois, basicamente, mirando as vosas caras e as características que tendes, é prácticamente o que ocorre no 100% da poboación da vosa edade, vale? E non solamente aquí en Serra de Outes, ni en Santiago, ni en Coruña, ni en Galicia, ni en España, ni en Europa, en todo o mundo ocorre exactamente o mesmo. A partir de unha determinada edade, os signos artrósicos, a dor artrósica e os cambios degenerativos das articulacións empezan a aparecer sempre e son causa de dolor articular. Vale? De acordo? De tal maneira que cando estamos nunha consulta e ven unha velliña calqueira e venme a consultar pola rodilla, pois o primeiro que lle preguntamos, como van esas rodillas? Síguenlle doendo? Sí, doutor, síguenme doendo. Enséñame as rodillas, e as rodillas apreciamos, ademais das medias compresivas que non nos gustan absolutamente nada, vale? Vemos xa algún cambio característico típico da artrose, como é un poquinho entortadas as pernas, con un poquinho de desgasto ao redor dos xeonllos e cousas deste estilo que despois veremos que significado ten. Pero esta circunstancia é moi común, terriblemente común, e quen non a ten, pois no xeonllo, ten na cadeira, que non a ten na cadeira, ten nas más, na columna, nos pés, nas cervicais, etc. É terriblemente frecuente. Vale?
Entonces, eu irei vos contando un poquinho as características dese dor, como podemos diagnosticalo, como podemos tratalo, e cales son as formas máis habituais dese tipo de dor. De acordo? E se tendes en algún momento calqueira pregunta en relación con el, facerma porque será ben recibida sempre. Vale? De acordo? Cando, en 1960, no ano que nacín eu, vale? Un reumatólogo moi conocido americano, Brandt, contaba no seu libro de reumatoloxía esta frase en relación co desgaste. Non sei se vos deixo ver a todos vos. Se me poña así mellor. Pero cando lle preguntaban a él que era artrose, que é unha enfermedade degenerativa, ele contaba e escribe no seu libro que é unha enfermedade articular, vale? Que está moi en relación coa idade, que produce dolor e certa incapacidade para facer as cousas do día a día, camiñar, andar, subir e baixar escaleiras, vale? E que non temos nada para curalas, decía no ano 60, que tomáramos un par de aspirinas que apareceran fai pouco, uns anos antes en relación coa Guerra Mundial, para controlar ese dolor, e que non veño usted máis por aquí porque non temos máis que aspirina, e se non lle funciona a aspirina non temos máis. Este era o contexto do ano 60. Vale? A mí o que me apetece contarvos é que como foi transcurrindo estos 50 e pico anos desde ese ano 60, en que fomos avanzando no manexo da dor articular e máis da artrose en si mesma. O primeiro, empezar polo principio, que é artrose. Entonces vou vos facer outra pregunta. Que pensades que é artrose? A que igualades artrose? Oigo por aí desgaste. Desgaste. Cantos pensades que a artrose está en relación co desgaste? A destrucción da articulación. É a destrucción da articulación. Casi todos pensades que a artrose está en relación co desgaste e que o final do desgaste é a destrucción da articulación. É bastante correcto ese tema. Pero ademais de eso, vale? O sea, é unha enfermedade degenerativa que vai facendo que se vaya desgastando progresivamente o cartílago articular. Sabedes o que é o cartílago? O cartílago é o que fai o xogo realmente, un tejido que está moi lubricado e que permite facer o xogo. De tal maneira que dun cartílago normal, pouco a pouco van indo aparecendo pequenos desgastes. Por exemplo, este é un xeonllo, do cartílago normal van aparecendo pequenos zoniñas de desgaste a chegar un momento que está totalmente destruída a articulación. De desgaste a destrucción articular. Ese tránsito é o que é a artrose. Entendedes? Entonces, nos estadios iniciales nos podemos facer alguna cousa, intentar que non evolucione para cá, pero cando está totalmente destruída, veredes que a capacidade de tratamento é moitísimo menor. Vale? De acordo? Entonces, enfermedade degenerativa da articulación que destrue o cartílago, se produce dor, algo de inflamación, impotencia funcional para facer as cousas, subir baixar escaleiras dependendo da articulación que este afectada, mover as mans, etc. Vale? É o que caracteriza a artrose. Vale? E creedes que a artrose é importante ou non? Mirábalo fai un momentiño, cando vos preguntaba cantos de vos pensades que tiñades artrose e casi todos levantades a man. Vale? Pois realmente eso é así. Aquí hai moita letra, pero eu solamente quero recalcarvos algunhas cousas. A artrose ven sendo o problema crónico máis frecuente na población adulta. Casi todo o mundo, casi todas as persoas de casi todo o mundo, chegados aos 60, 65, 70 años, van a ter artrose. Vale? Ademais de eso, por eso se considera que é a enfermedade reumatolóxica máis frecuente. A forma de enfermedade reumatolóxica máis frecuente. E ceñéndonos a España, basicamente un estudio xa antigo que fixeron os reumatólogos nos anos 2001, basicamente a artrose, primeiro, a lumbalgia en relación con ela, ven significando casi un 45% dos problemas de dor. Cantos de vos tivedes en algún momento lumbalgia? Dolor de lombo, casi todo o mundo. E en relación, casi sempre está con un poquinho de desgaste social, ainda que hai lumbalgias mecánicas que aparecen en idades máis tempranas que poden estar en relación co traballo, con alguna afectación dun ligamento da espalda, cousas destas.
pero a primeira habitual. E despois, os grandes tipos de artrose que son os de oxollo, os das más e a artrosis da cadeira. Vale? Entonces, afectando a todos eles, fai que obviamente, a cantidad de afectación de personas afectadas por ese tipo de desgaste sea sempre moi importante. Pero, ademais de esa dor e impotencia funcional, a artrose tamén ten unha importancia adicional, que moitas veces esa dor está en relación ca mala percepción de saúde. Cando doi moito a artrose, cando a artrose incapacita moito, a xente refire que está mal, que encontrase mal, que non é capaz de facer as cousas do día a día, que intento facer a miña actividade, pero cada vez que me levanto doime nos carrís, doime nos ollos, non me encontro ben. E só cando se lle quita ese dolor recupera esa sensación de benestar e esa sensación de poder afrontar a actividade do día a día. Estades de acordo con eso? Cando estades con dolor artrósico e o dolor artrósico non se controla, non tendes ganas. Mal humor, non funcionan as cousas, non tendes ganas nin casi de moverse. Sentado nunha silla, se estou moito tempo sentado nunha silla, despois cando non quero mover, ainda é peor. Bueno, pois esas son características tamén moi típicas de artrose. Vale? Entonces, por todas estas razóns, a atención primaria, o Dr. José Dios na súa consulta, recibe seguramente no día a día un montón de consultas en relación con esta patología. Se estima que dos 30-35 pacientes que pode ver o Dr. José Dios e outros médicos de atención primaria ao día, entre o 5 e o 7% delas están en relación ca artrose. Vale? E cando José non pode tratar os seus enfermos, acabase as capacidades que ten el para tratalos, envía aos médicos de atención especializada ao hospital para ver se nós podemos facer alguna cousa máis. De tal maneira que neste tránsito de atención primaria a atención especializada, para nós os traumatólogos, para os rehabilitadores e para os reumas, a patoloxía de aparato locomotor en xeral e a artrosis en particular é a causa máis frecuente de que nos veñan enfermos de atención primaria. Eu, cando vou a pasar consulta, me vou a encontrar con enfermos con artrose procedentes de atención primaria. En un porcentaxe, ao redor do 10%, 15% da miña consulta, cando fago primeras veces. Entendedes a cantidad de consultas relacionadas con iso? Vale? Entón, os traigo só unhas pequenas cifras para que os dedes conta do que pasa, isto que pasa na área sanitaria de Santiago de Compostela, o que pasou entre o ano 2013 e 2016, vale? Eu empecé no ano 14 na xefatura de servicio, vale? Levo casi 3 anos agora no 17. Isto foi con o que me encontrei, ca realidade do día a día. Prácticamente 77.000 derivacións a traumatoloxía por patoloxía do aparato locomotor. 77.000 consultas. De eso estamos falando. Eso realmente non hai hospital que se resista, porque basicamente estamos aquí alrededor de las 70.000, ¿vale? 70, 70 y algo, pero alrededor de las 70.000 consultas que hai. Eso para un hospital como o noso é increíble, increíble poder. Entonces, o que nos está pasando é que temos fluctuacións, cando lle podemos dar recursos, cando temos traumatólogos de sobras, cando non temos moita presión da lista de espera cirúrxica, podemos dedicar recursos para asumir esas consultas, baixa a demora que temos con respecto a ela, pero naqueles momentos en que non podemos asumir esas consultas, pois a demora aumenta. Cantos de vos, cando fuches deste Santiago, tiveches de esperar bastante tempo por esta atención? Moitos. Somos 32 traumatólogos en plantilla, máis 10 residentes, que temos que asumir esas 77.000 consultas ano. Entendedes? Vale? Entón, cando podemos dedicar moitos recursos a elo, a demora baixa, obviamente, pero non solamente facemos consultas, sino que facemos consulta de cirurxía, moitísima cirurxía. De acordo? Vale? E como creedes que ven o futuro? A mellor ou a peor?
é porque é peor. Porque, como despois veremos, a artrose e outros dolores articulares están moi en relación ca edade. E se analizamos a población, Galicia é unha das poblaciones de España, das autonomías españolas, que teñen maior población maiores de 65 anos. Comentábamos non fai un momento que José Dios máis se va ali dentro, e corríxeme se non é así, a poboación maior de 65 anos aquí na Serra de Outes está por riba do 25%. 25%. E o mismo ocurre, pois sabedes, en moitas comunidades autónomas, pero sobre todo en Galicia. De tal maneira que se contamos esta pirámide poblacional, se contamos os que teñen maiores de 65, toda esta, vale? E hacemos unha provención para o ano 2050 e 2065, toda esta cantidad de mulleres e de máis de homes vai a ir incrementando. Con respecto á actualidade, a actualidade é o que tendes en colores naranxiñas e verdes, a proyección a futuro 2065, tanto para varones por aí que tendes en violeta. Pois os dades conta que a población maior de 65 anos vai a incrementarse, con lo cual as consultas por dolor do aparello locomotor e por artrosis vai incrementando aún máis das cifras que os presentei. De acordo? Entón, lógicamente, para todos nós, este incremento da demanda, pues, bueno, vai a ser un quebradero de cabeza que ya temos que dar solución. Vale? Cales son os factores de risco de cara a que calquera de nós desarrolle artrose de calquera localización? Vale? Esa é a seguinte pregunta. E tamén os la fago a vos. Que creedes que son os factores de riesgo? Que factores de riesgo poden ser os máis importantes? A ver, contadme. Alimentación. Alimentación. Perdón? Alimentación. Alimentación. Vale. Que máis? Ahora miramos. O peso. Moi bo apunte. O peso. Que máis cousas? Falta de ejercicio. Falta de ejercicio. Bo apunte tamén. Cantos de vos mariscades ou tendes un traballo duro de arreo, de tirar de calquera cousa, de golpear alguna outra cousa, etc. Traballos mecánicos que son moi acumulativos, que todos os días facedes o mismo un montón de horas. Ese tipo de traballo vamos a ver que tamén son factores de risco. Se di que os factores de risco máis relacionados con a artrose hai certo componente xenético, heredado, vale? É unha das cousas que se heredan de forma dominante, o sea, que son estos nódulos das mans. Que ten nódulos nas mans? Nódulos artrósicos nas mans. O doutor Gaciña. Pois esos nódulos das mans, que se chaman nódulos de Everdeen e nódulos de Brouchard, se heredan de forma dominante, son máis frecuentes nas mulleres, normalmente se heredan directamente de a nai ou das tías ou das aboas, ou sea, pola parte femenina, de acordo? E se sabe que, ademais de ter importancia para a artrose da man, tamén ten moito máis frecuencia, incrementa un poquinho casi por 3, o risco de ter artrosis de outra localización, sobre todo artrose de rodilla, vale? Porque ten ese componente genético, vale? Genético hereditario. Pero, quizás os factores máis importantes son os que veñen detrás. E son factores que chamamos non modificables porque ni a propia herencia, ni a edade, ni o sexo, ni a raza están en relación, non se pode modificar, é algo que ven impreso en nós mesmos. A edade, se sabe que a xente desarrolla artrose, xa comentamos ao principio, por riba dos 70 anos, vale? Sendo máis frecuente en mulleres, casi 2 veces máis frecuente en mulleres, sobre todo no que é artrose de rodilla, artrose de xeonllo, de acordo? É máis frecuente en mulleres de raza blanca, raza caucásica, está moi en relación, alguén non comentaba por aquí, que a obesidade, vale? O índice de masa corporal, que é a relación talla-peso, vale? Cando está por riba de 30, esa relación de obesidade
incrementa moito o risco, sobre todo de desarrollar gonartrosis, vale? É un poquinho tamén a densidade mineral, pero que non interesa por vos. De tal maneira que imaxes deste estilo, vale, teñen que quedarvos na mente. Son personas que son mulleres, que son obesas, vale, que teñen dificultade funcional, por exemplo, para camiñar, andan arrimados a un bastonciño, e para subir e baixar escaleiras, vale? Pero dentro destos factores que os decía, a obesidade si é un factor modificable. Se eu como menos, se corrixo unha serie de hábitos dietéticos e tal, podo disminuir o meu peso e disminuindo o meu peso lastimar menos o cartílago articular, sobre todo da articulación da rodilla, do xeonllo, de acordo? Hai unha cousa que ten moitísimo interés, as obesas, mulleres obesas con máis de 30 de índice de masa corporal poden desarrollar hasta un 60-61% dos casos artrosis de xeonllo, pero hai unha asociación que ten a propia obesidade en sí mesma con outras enfermedades, como pode ser a tensión arterial, o problema do colesterol, as alteraciones do colesterol e a diabetes mellitus, toda esa asociación que están moi relacionadas, que se chama síndrome metabólico, que fan que o risco de ter gonartrosis casi se incremente en 10 puntos. As persoas que son obesas, que teñen tensión, que teñen malo colesterol, que teñen diabetes, vale, posiblemente o risco de ter gonartrosis está alrededor do 70-70 algo por cento. Por lo tanto, cando se corrixe eso, cando o médico de atención de primaria vai a corregir eses factores de risco, controla o peso, controla a diabetes, controla a tensión e controla o colesterol. Porque sabemos que controlando eso, o síndrome metabólico disminuye e o risco de desarrollar gonartrosis tamén. Entendedes? Vale? Pero ademais deses factores así xerais que son modificables, hai tamén alteracións que son de carácter local. A xente que xogou ao fútbol, que lastimou un menisco, que ese menisco quitaron aquela época. Alguén pasou cirugía de rodilla na época do fútbol? Fútbol non, pero menisco. Bueno, pues cando hai roturas de meniscos, se quitan eses meniscos, cando hai lesiones dos ligamentos, etcétera, etcétera, iso acaba molestando a rodilla de forma local. E outra das cousas que molesta son o que chamamos nós as alteraciones do eixo dos membros inferiores. Vale? Básicamente hai un normoeje que é as pernas rectas, pero pode haber un geno varo, vale? Ou un geno valgo, vale? Calquera dos dous modificacións, aquí hai un geno varo que está incrementando o soporte de peso nesta parte interna da rodilla, vale? Entendedes? Ese tipo de alteraciones tamén favorecen a presencia de artrose do xeonllo. Pero queríame que vos quedárades con esta idea. Vale? A obesidade, por un lado, ten unha acción directamente mecánica sobre o xeonllo, peso máis, por lo tanto, as rodillas, as cadeiras, a columna teñen que cargar moitísimo máis, pero por outro lado, tamén a mesma obesidade, por esa acción metabólica asociada á tensión, a diabetes e a hiperlipemia, fai que teña alteracións metabólicas que me van a facer destruir ese cartílago, que favorecen a distracción do cartílago. Vale? Por lo tanto, é importante, moi importante, sobre todo para a artrose de xeonllo, intentar controlar o peso corporal. Vale? Algúna dúbida dos factores de risco? Algúna pregunta que nos den os factores de risco? Se falou algo de todo respecto ás articulacións e todo eso, pero non falou dos podos, dos brazos, porque de feito, hai moitos homens que conozco, eu incluído que teño un podo moi hinchado, soporte. Eso, por que razón ataca con máis frecuencia, por exemplo, abaixo que os codos, pero tamén hai os codos. O cóbado non é unha articulación que teña con moita frecuencia artrose. Pode ter con frecuencia outro tipo de problemas, vale? Pode ter gota, pode ter outra cousa. Cando ten artrose o cóbado, normalmente está en relación con unha actividade mecánica moi mantenida durante todo o tempo, unha actividade de traballo, canteiros, por exemplo, cousas deste estilo que poden desarrollar, ou aparecen despois de alguna fractura da cabeza de radio, fractura deste oso de aquí que chamamos capitellum,
cousas destas, pero suelen ser postraumáticas, por cousas acumulativas ou despois de un golpe. Non é un sitio onde haya... É unha das máis frecuentes. Non é a máis frecuente, despois veremos as máis frecuentes, pero é unha boa pregunta. Os que vimos dunha enfermidade degenerativa como é a polio tamén produce artrosis. A artrose, a polio produce artrose no membro que está funcionante, no membro non atrófico, porque ten que levar o doble de carga que se transmite desde a columna, desde o corpo. Entonces, tanto a cadeira como a rodilla, a veces os pés da paciente pospolio, do síndrome pospolio, presentan cambios degenerativos en relación con esa sobrecarga. Vale? Mais dúbidas en relación con factores de risco? É porque hincha tanto. Eu, cando teño moito dolor na rodilla, hincha moito. Esa é moi boa pregunta. Sempre se considera que a artrose é unha enfermedad degenerativa exclusivamente, pero a artrose asocia enfermedade inflamatoria e hincha porque hai uns detritos, uns produtos de cando ese cartílago vai destruíndose que acaban afectando as membranas que xeneran o líquido que vai por dentro da rodilla. Eses detritos acaban irritando as membranas producen máis líquido e a producir máis líquido a perna hincha. A rigidez, o vamos a ver dentro dun ratiño, é unha das características básicas da artrose. Vai perdendo o cartílago, o perder o cartílago, o roce é moito peor, vale? Fai que a articulación este máis rígida porque ten falta dese cartílago e falta do líquido que lubrifica ese cartílago, vale? Despois o veremos cando demos o fibrosvetamento. Mais preguntas? Seguimos? Ben. Entonces, que clínica presenta? A artrose sempre presenta unha característica que son as dores articulares. E as dores articulares, de acordo, que non teñen por que ser sempre a artrose, pero a maior parte das veces están en relación ca artrose, se caracterizan por ter un dolor que empeza pouquinho a pouco, pero que vai evolucionando lentamente e moi progresivamente no tempo. E que cumple unha serie de características. É un dolor de carácter que chamamos nos mecánico e se caracteriza por aumentar como movimento e ceder co reposo. E normalmente non hai dolor pola noite. Vale? Cantos de vos acostades con bastante dolor, pasa un ratiño hasta que colledes o sono, dormides, non vos molestas, algo que fagades algún movimento raro, por la mañá parece que todo pasou, pero tan pronto poñedes o pé fora da cama se empezan os problemas. Bueno, ese é o dolor típico da artrose, típico, vale? Se acompaña de outra cousa moi característica que preguntaba antes ela, a rigidez articular, que está en relación co desgaste do cartílago, que non pode mover a articulación, e que é responsable de que se produzca pola mañá rigidez matutina. Cantos de vos estades como 10, 15, 20 minutiños como engrasando os xeonllos ou a cadeira antes de que poña a funcionar? É moi típico, esos 20 minutiños antes. E tamén é bastante característico o que se chama dolor de arranque. Cando estou sentado un ratiño na silla vendo a televisión, me quero levantar e me tiran as cadeiras, me tiran as rodillas, vale? Tipiquísimo, vale? Moitas veces acompáñase de tumefación, de dolor, de derrame, que xa o comentamos fai un momentiño, acompáñase de deformidade, as articulacións pouco a pouco vanse deformando, de acordo? E ademais deso, asocia os músculos ao rededor da rodilla ou da cadeira, vai atrofiando e empeza a surgir os problemas de dificultad funcional, de impotencia funcional. Nos costa máis subir as escaleiras, ou baixalas, ou poñernos os zapatos. Cantos de aquí de vos tendes artrose de cadeira? Notades que progresivamente os costa máis poñernos os zapatos e os calcetines? Vale, é unha das características porque xa tens dúas prótesis. Bueno, pois entón xa o sabías previamente. Vale, cando fago o gesto de flexionar e girar a cadeira para poñer os zapatos e os calcetines, cando está gastada, pois non hai maneira de facelo. Iso que chamamos impotencia funcional. Vale? É bastante típico subindo escaleiras. De tal maneira que cando se cumplen todas estas características, unha edad maior de 38 anos, que teñen ese dolor mecánico, rigidez matutina, que cando movo a articulación crepita, roza,
Ademais hai algún cambio radiográfico, posiblemente, ou con casi toda a seguridade, estamos en artrose. Entendidas as características xerais da artrose? Alguna dúbida? Ben, pero a artrose pode afectar a unha articulación, a varias ou a moitas, vale? Entonces, dependendo de que articulación está afectada, se producen diferentes situacións clínicas que quero que entendades e que vexades, vale? As máis frecuentes, a artrosis da columna cervical, as famosas a min doime as cervicais, vale? As do lombo, a min doime o lombo, as da parte baixa da columna, vale? As das más, as da cadeira, as do xeonllo, as dos pés, algún dedillo do pé tamén, e a forma generalizada que teño moitas articulacións con artrosis. Entendido? Ímolas ver así rápido cada unha de vos. E se tendes preguntas sobre elas, me contades. A cervicoartrose é a artrose que afecta a columna cervical, vale? As vértebras da columna cervical. As vértebras son os pequeniños osos que forman un segmento da columna, vale? Teñen un oso, outro oso, e no medio teñen unha especie de amortiguador, que chamamos o disco intervertebral. Estabiliza e amortigua o peso, vale? Cando se degenera este disco articular, prácticamente roza oso contra oso, se produce ese tipo de dor das cervicais. Igual que no resto, igual que na cadeira ou na xeonllo, como despois veremos. Eso produce dolor, máis ou menos, no trayecto das cervicales. A veces se irradia por enriba do ombreiro hasta casi o ombreiro, de feito que moitas veces o dolor do ombreiro ven das cervicales. Por eso nós, aos traumatólogos, cando referides dolor do ombreiro, moitas veces exploramos o cuello para ver se ten algún tipo de problema asociado, porque moitas veces vai venir desa zona do corpo, vale? A veces, cando se cerran moito os orificios por onde pasan os nervios que van aos brazos ou ben as arterias que van ao cerebro, se producen diferentes problemas. A veces aparecen mareos, cando hai pouca sangre que sube para arriba, a veces aparecen formigueiras nas más, cando se cerra un dos orificios que afectan, pois, bueno, que levan os nervios que van caras más, vale? Son bastante frecuentes ese tipo de cousas. De tal maneira que cando ocurre eso, nos obliga moitas veces a facer diferencial, a pensar que o enfermo non ten unha hernia discal, vale? Moitas veces, cando hai problemas de cervicais, os problemas de cervicais non pasan con tratamentos habituais, pois temos que descartar a presencia de unha hernia discal asociada, sobre todo cando hai moito formigueo, pérdida de forzas e algunha outra cousa clínica máis, vale? Se diagnostica, como casi todas as artrosis, despois o veremos, con radiografías en dúas proyeccións de frente e de perfil para intentar buscar esas alteracións que os comentaba fai un momentinho. E despois veremos como lo tratamos de forma xeral, pero para o nivel do cuello, pues a veces utilizamos collarís, a veces utilizamos fisioterapia, no rehabilitador e tal. É moi raro chegar a tratamento quirúrxico de artrosis do cuello, vale? A seguinte forma que afecta a columna vertebral é a artrosis do lombo. A columna lumbar está formada por 5 vértebras, 1, 2, 3, 4 e 5, que chamamos L1, L2, L3, L4 e L5, vale? Que tamén son o oso, ese cajetín, ese disco polo medio que actúa de amortiguador. Cando se vai desgastando ese amortiguador, choca oso contra oso e se pinza, vale? Se pinza a salida dos nervios que van ás pernas, se pinza un nervio pequeño que vai cara a cacha, o glúteo, vale? E produce dolor, e ademais a perder tamén cada un dos cajetís, a columna vai se entortando, de acordo? É o que chamamos escoliose degenerativa, escoliosis por desgaste, de acordo? Vale? Moitas veces, cando ese desgaste afecta sabedes que por dentro da columna vertebral está a médula espinal, que é a que leva toda a información dos nervios a cada as pernas. Pois cando se cerra o espacio da médula, se produce o que se chama claudicación. Claudicación é que eu vou camiñando, e de repente, pouco a pouco, vou notando con moita máis dor, moita máis impotencia, teñome que parar un pouco para recuperar esa dor e non ter molestias que me impida camiñar.
e a veces acompaña de sensación de calorazo polas pernas para baixo, sensación de formigueiras cara a perna abaixo, vale? Está en relación ca estenose, co cerre do canal por onde pasa esa articulación. Artrose das mans. Contábades, vale, que alguén de vos tiña por aí artrose das mans. Se caracteriza por eses nódulos de Verdín, nódulos de Burchard, que se poden afectar aos dedos pequenos, pero tamén hai unha forma de artrose que afecta a este xogo de aquí, vale? A este xogo que a este de aquí, a metatarsofalange do dedo gordo, vale? Que se chama rizartrose, que é moi doloroso, é bastante típico en mulleres que fan traballos manuais, que fixeron moito traballo manual, teñen certa deformidade a ese nivel, doi moito, e moitas veces temos que recurrir a infiltracións e se non má, pois, ter algún tipo de cirurxía na man, como despois vedes. Artrose da cadeira, que é moi frecuente, temos aquí un paciente con 2 brotes de cadeira postas, basicamente usa a articulación da cadeira, é unha bola que se mete en unha especie de copa, vale? E esa bola ten que ir holgada na copa, pero pouco a pouco, por culpa do mal roce ou da velocidade ou das dúas cousas, vaise gripando, pouco a pouco. En ese gripaje acaba producindo desgaste do xogo articular, vale? Alguna alteración que despois veremos, os osteofilos que chamamos e dolor. Donde é o dolor típico de artrosis da cadeira? É na ingle, na ingua, vale? Moitas veces pode doer tamén pola zona de aquí, da parte de fora do trocante maior, a veces incluso no glúteo, e moitas veces ese dolor da ingua vai pola cara anterior do muslo cara ao xeonllo. Entón, a xente que ixe do xeonllo tendo o problema na cadeira. Entón, moitas veces, por eso vedes que os traumatólogos non solamente pedimos radiografía da rodilla, senón tamén pedimos a cadeira por se o dolor ven de aí arriba. De acordo? Vale? A outra forma é a artrose da rodilla. A artrose da rodilla tamén produce máis ou menos dolor. O dolor donde produce normalmente é aquí, na cara interna da rodilla. Este chamamos de compartimento interno. O daqui sería o compartimento externo e o daqui diante sería o compartimento da rótula. Compartimento da rótula. Afectase sobre todo o compartimento interno e o compartimento da rótula. O externo afectase menos veces. De acordo? Vale? Entonces temos dolor de carácter mecánico, rigidez articular, dificultades para subir e baixar as escaleiras, problemas de camiñar, non podo camiñar todo o tempo que quero, todo iso é característico da artrose de rodilla. Vale? De acordo? Moitas veces inflámase, alguén me preguntaba por aí, cando se inflama ten líquido, nós os traumatólogos quitamos ese líquido, mirámoslo, a ver que características ten, según eso podemos decir que é unha enfermedade artrósica ou unha enfermedade inflamatoria, hai unha serie de análisis que nos axudan a tomar esas decisións, e a partir de aí, como despois vemos, se ese dolor é moi mantido, temos que dar un poquinho de tratamento. Despois veremos o tratamento que lle podemos dar. E despois, un último tipo de artrose é o que afecta aos pés. Pode afectar aos tobillos, non é moi frecuente, pode afectar as articulacións do medio pé, sobre todo en xente que ten pé plano, hai xente con pé plano aquí, e despois pode afectar algún dos dedos do pé, este é bastante frecuente, o que chamamos un alus rigidus, vale? Que non é un juanete, sino que é artrose do xogo do juanete. O juanete é máis a deformidade do dedo hacia dentro, cando hai xente que ten juanetes por aquí. Sí. Doi, un por cada lado. Doi ou non doi? Pois se son grandes e doen, posiblemente por culpa da desviación, xa teñades algún tipo de desgaste de articulación asociado. Eso que chamamos un alus rígidos, de acordo? Non juanetes, non alus rígidos. Vale? Alguna dúbida dos tipos máis frecuentes de artrose? Preguntaba antes o cóbado, queréis algunha información sobre outros tipos de artrose? Os máis frecuentes, con moito, primeiro a rodilla, despois a cadeira, despois a columna, sobre todo a columna lumbar, a columna cervical, as pequenas articulacións das más, pés e o resto das articulacións. A ciática que é? Estaba usando esa mapa. Que?
estamos usando o semáforo un día, non é? A miña filla iba adiante. Eu dixo, para que eu me dê a carretera, non para, non pode seguir cada un día. Non podía adaptarse a pillar no parque de usar a carretera. Pois iso que chamamos esa rigidez, esa impotencia funcional, está en relación que xa ten bastante desgaste emocional, posiblemente. Vale? A ciática tamén está dentro dese tipo de enfermedades, certo? A ciática é unha dor por afectación dun nervio que saindo da columna vai pola parte de atrás da perna cara aos pés, vale? Que é o nervio ciático. Cando se irrita ese nervio, o nervio ciático, se produce unha ciática. O problema da ciática, diagnosticala é relativamente fácil porque é un dolor que ven pola parte de atrás, que aumenta a estirar a perna e o pé, que se acompaña de formigueiras, de impotencia funcional, non me podo poñer na punta dos pés, etc. É relativamente fácil diagnosticala. Pero o problema é saber cal é a causa desa ciática. En persoas novas, a causa máis frecuente son as hernias discais, que ese cojinete que os contaba antes, que se expulsa para dentro do canal medular e acaba afectando a ese nervio. En persoas máis maiores, moitas veces está en relación ca artrose, que se cerran os orificios por onde saen os nervios cara a perna e se acaban producindo ciáticas, de acordo? Non están moi en relación ca artrose, vale? Están máis frecuentemente asociadas ca hernia discal, vale? De acordo? Que podemos facer para diagnosticala? Isto creo que é moi importante, e despois veredes por qué. A maior parte das veces é para todas as localizacións da artrose, xa sean as cadeiras, as rodillas, as más, os pés, etc., con un análisis normal de sangue que evalúe a proteína C reactiva e a velocidade de sedimentación, que son unhas probas que utilizamos para saber se hai ou non inflamación, vale? E unha radiografía simple en dous proyeccións a pé lateral chega casi de abondo para facer o diagnóstico en un 90% da artrose. Non fai falta moito máis. Entonces, o feito de pedir resonancias para diagnosticar a artrose non é algo que teñamos que facer de maneira moi frecuente. Facémoslo solamente en casos excepcionais cando queremos buscar algunha cousa rara da artrose ou pensamos que pode, ademais da artrose, ver algunha outra cousa. Entón, pensade que ca clínica, as cousas que vos contei dos tipos de dolor, ca analítica normal de sangre e ca radiografía, no 98% dos casos temos o diagnóstico de artrose. De acordo? Temos o diagnóstico de artrose. E como se caracteriza? Pois basicamente o mismo, por ter un pouquiño de pinzamento. A que chamamos pinzamento? Pois a disminución do espacio articular. Contábamos antes que en calquera articulación está o oso por riba, está o cartílago e o oso por baixo, verdad? A medida que se vai perdendo o cartílago, o espacio ese vai menguando, sí? Hasta que chega un momento que non hai cartílago ningún e casi toca oso con oso, vale? Eso é un pinzamento, eso que chamamos o pinzamento. Acordados que os decía que a cadeira era unha bola que entraba nunha copa, verdad? Si vai perdendo a copa, o cartílago vai perdendo a copa, vai chegar un momento que a bola choque contra a copa, sí? De acordo? Eso que chamamos un pinzamento. Cando está pinzando moito tempo, chega un momento que se producen alteracións ao redor desa zona de pinzamento. As máis frecuentes son un crecimento de uns osos cara fora, como se foran unhas espículas pequeniñas que chamamos os osteofitos, vale? E unha degeneración do cartílago que está por debaixo do oso que está por debaixo do cartílago que chamamos geodas, vale? Que son unhas pequenas cavidades que se forman no oso, vale? Entonces, pinzamento, osteofitos, esclerosis subcondral, que é o refuerzo dese oso, e as geodas caracterizan sempre a artrosis de calquera localización, vale? Por radiografía. E o mismo, antes era unha cadeira, e isto é unha rodilla, vale? De aquí a aquí vedes un espacio. Este espacio está ocupado normalmente polo cartílago, por un cartílago sano, vale? Pero no lado de dentro, existe espacio ou non existe espacio? Está tocando prácticamente oso con oso, verdad?
E ao tocar oso por oso aparece un oso máis blanco aquí abaixo que chamamos esclerose e ese puntiños cara fora que chamamos osteocitos no xeonllo, vale? Típica imaxe dunha artrose de rodilla, vale? De xeonllo, vale? Sí? Tan típica é esa imaxe en que nos a evolución dese espacio articular, vale? Fixadevos, espacio normal, espacio un poquinho máis aplanado, espacio máis cerrado, espacio totalmente desaparecido, sí? Eso nos permite a nos graduar o tipo, o grado, perdón, de artrose que temos no xeonllo, de acordo? A clasificación das máis utilizadas. E só cando chegamos a estes estadios finales, vale? É cando pensamos que se pode poñer unha prótese, que pode ser necesario poñer unha prótesis, vale? De rodilla. Só cando hai desaparición completa do espacio articular, o pinzamento é completo e prácticamente está chocando oso contra oso. Porque sabemos que as medicinas pola boca ou postas aí no lado ou dentro da articulación non van a facer efecto ningún. A xente que ten próteses articulares posiblemente xa acordarase como foi recorrendo todos esos puntos hasta llegar a un momento en que non había outra cousa que facer. Miraremoslo dentro dun rato. Unha das cousas que me preguntan moita xente cando diagnosticamos de artrose é se hai algunha enfermedade que ten os síntomas parecidos á artrose, vale? E a maior parte das veces necesitamos facer diagnósticos con enfermedades que chamamos inflamatorias. A artrose é unha enfermedade degenerativa de carácter mecánico, e temos que diferenciar das enfermedades inflamatorias, das reumas. Entendido? Vale? A máis frecuente das reumas é esta forma de artrite, vale? Que é a artrite reumatoidea, que afecta a todas as articulacións, pequenas, grandes, vale? A columna, pero que ten unha serie de características, que ten factores inflamatorios, que esas probas que os contaba antes da sangre están elevadas, ten un marcador específico, o factor reumatoide, ten outra serie de características que non é a artrose, vale? A veces con outra forma inflamatoria que é a artrite psoriásica, vale? Acordo da xente que ten psoriase, vale? Que afecta a columna ou as más, ten varias formas, vale? O lupus, que é outra forma inflamatoria, a polimialgia reumática, que se sabe agora que é unha sinovite de gran articulación, vale? As inflamatorias relacionadas con cristais, e a máis frecuente é a gota. Alguén dá posto ataques de gota por aquí? A gota son depósitos de microcristales de ácido úrico dentro das articulacións. Afecta moitísimo os pés, o dedo do pé, e acaba gastando esa articulación de tal maneira que pode facer artrose desa articulación por culpa da gota, vale? De acordo? Tamén outra de cristais que é a condocarcinose, vale? Hai unha serie delas, pero acordadevos que a artrose, o que máis hai que diferenciala son das enfermedades reumáticas e dentro delas a artrite reumatoidea, de alguna outra, e das microcristalinas, que é a máis frecuente, sobre todo en varós, é a gota, vale? De acordo? Esta é unha man dunha artrite reumatoide, vale? Antes contábamos que a artrose teña afectación dos nódulos estes de delante, os nódulos do medio, pero moi raras veces ten esta forma de nódulos, vedes? Que os dos xogos estes de aquí, vale? Os metacarfalácticas. E despois, como vedes, ten reacción inflamatoria, está como moi grande a articulación, vale? É moi simétrica, a man de un lado, a man de outro. Iso é bastante característica da artrite reumatoidea, vale? Que facer o diagnóstico diferencial. Alguna dúbida en relación cos posibles enfermedades diferenciais? E vamos a ver como a tratamos. Como a tratamos, vale? A ver, que creedes que é o primeiro paso para tratar unha artrose? Venga. Ir ao médico. Antes de ir ao médico, que pensades? Que pode haber alguna outra causa? A ver quen se acorda. Cando falábamos dos factores de risco, vos acordades que falábamos de factores non modificables,
de factores modificables. Exacto. O primeiro que temos que atacar son os factores modificables. Os factores modificables. Porque eso mismo, porque son modificables. Moitas veces vamos ao médico ou vamos ao farmacéutico e collemos un parche e poñemos aí atrás do lombo. Pero antes de chegar a poñer eses parches de modo propio, temos que intentar hacer outras cousas. Aliviar os síntomas, mellorar, etc. Pero sobre todo, temos que intentar ir buscando estas características, intentando disminuir os factores que son modificables. Vale saber que a pérdida de peso, alguén dixo por aquí o pouco exercicio, pois facer un poquinho de exercicio físico, potenciar a musculatura, os acordáis que os decía que despois dun tempo do dolor a musculatura atrofiase, pois manter unha actividade física con pouca carga de peso, ejercicio en agua, etc. Facer algún tipo de protección articular, a veces unha rodillera, a veces unha plantilla que me cambie un pouco o tipo de apoio do pé, etc. Plantillas de descarga, ortesis, os propios bastóns, acordaros daquella imaxe daquella señora subindo as escaleras que iba apoiada nun bastón. Son todas medidas que me axudan a controlar a artrosis nos estadios máis iniciales. E despois hai unha cousa que é terriblemente importante, e que é o que estamos facendo hoxe, que é a propia educación do paciente. Se algo está desaprendendo hoxe, que antes de ir ao médico, temos que intentarlle meter man, e perdón pola expresión, as cousas que son modificables das características de un. Vale? Unha vez que con esas medidas a artrose se desarrolla, nós temos que recurrir ben a tratamentos con fármacos ou a tratamentos cirúrxicos. Vale? Por lo tanto, ir ao médico. Vale? Que cousas podemos dar? Que credes vos que é a primeira medida con fármacos que optamos os médicos? A mí é paracetamol. Paracetamol. O paracetamol é un analxésico. É un analxésico que se administra, que ten unha posología moi fácil, normalmente se pode administrar unha cada 6 horas, de acordo, sin demasiado problema, cada 8, cada 12, pero unha cada 6 se tolera, vale? Hasta 1 gramo cada 8 horas, 500 cada 6 se pode dar, que ten capacidade de disminuir a dor. É un bom medicamento para empezar con ele. É un analxésico, vale? Pero ademais dos analxésicos, que outra cousa solemos dar aos médicos? A veces inyeccións, pero hai uns fármacos que se chaman antiinflamatorios que a veces os damos, vale? Que buscan os fármacos antiinflamatorios? Controlar a dor disminuindo a fase inflamatoria que ten asociada a propia artrose, que non é a máis importante, pero que a veces aparece asociada. Entonces, os fármacos que utilizamos en outras veces son os antiinflamatorios, vale? Seguro que conocedes nombres que os vou decir, o Voltaren, por exemplo, o Naproxeno, vale? Son fármacos antiinflamatorios potentes que axudan a baixar a inflamación e a controlar o dolor. E que teñen, igual que o paracetamol, unha capacidade de controlar a dor artrósica bastante importante. Pero teñen problemas, os antiinflamatorios. Teñen problemas de carácter gastrointestinal, problemas do estómago, vale? Ou problemas cardiovasculares en relación co corazón. Son os grandes antiinflamatorios, os antiinflamatorios moi potentes, poden ser gastrolesivos, acaban lastimando o estómago, por eso os médicos asociamos moitas veces, ou casi sempre, que damos antiinflamatorios, un protector de estómago, sí? Pero tamén poden producir, en persoas que teñen hipertensión arterial ou algún outro problema cardíaco, incrementos de tensión, sobre todo cando se toman durante moito tempo, vale? Entonces temos que buscar antiinflamatorios que teñan bo perfil cardiovascular, que nos den seguridade cardiovascular, de acordo? Todos conocedes o ibuprofeno, verdad? O ibuprofeno sabedes que ten unha moi boa potencia analxésica, que calma moito dolor, pero ten certa inseguridade cardiovascular. Tende a subir bastante a tensión, entonces non é moi recomendable en persoas que teñen problemas cardiovasculares. Sin embargo, o naproxeno, que produce moita lesión gástrica, é máis seguro cardiovascularmente, vale? Entonces, temos que xogar cos fármacos
dependendo das características que ten cada enfermo. Eso é o que chamamos individualizar o tratamento. Vale? Pero sexa da forma que sexa, os antiinflamatorios non esteroideos recomendámoslo dar a menor dose e durante o menor tempo posible. Podemos utilizalo durante un tempinho, vale? Pero durante a menor dosis e o menor tempo posible, hasta que faga o seu efecto de control da dor. Yo llevo más de 40 años tomando antiinflamatorios, más el metrotexato. Tengo una artritis psoriásica. Lo que estaba contando es prácticamente lo que me duele, ¿no? Pero realmente llevo mucho tiempo, claro, y cada vez me veo como más atrofiada, más... Hay días que no saldría de la cama. Lleva 40 y... Sí, 40 y mucho. Pues sobre los 28... ¿El último brote de artritis psoriásica cuando la tuvo? Pues ha sido este verano. Este verano nada, me salió en la pierna, debido a que yo creí que me había picado una pulga, algo raro pasó por ahí, ¿no? Y la dermatóloga me dijo, sí que es una alergia, pero esto de que tienes en la pierna es la artritis. Y de verdad que se me ha ido picando, porque me subió el doctor el metrotexato que me habían bajado mucho, porque llevo tantos años tomando 6 pastillas. El tratamiento de la artritis psoriásica es controlar a dor, controlar o proceso inflamatorio, o metrotexato é un fármaco tradicional. Hai agora algún anticuerpo que chamamos nós que se poden administrar nas largas de evolución, sobre todo aquelas que non son controlables con este tipo de medicación. Obviamente, se está en manos de José Dios, José sabe perfectamente lo que hacer, si no, os reumatólogos do hospital podrían evaluar tranquilamente. No, estoy muy bien tratada desde que la encontraron, porque les costó encontrar un montón. Es muy latosa de Me diagnosticar. hinchaban por todos los sitios y nadie sabía lo que tenía. Muy latosa de diagnosticar. Que era artritis psoriásica. Pues sí. Estoy muy controlada, de hecho mis manos no se han deformado ni nada, ¿no? Eso es buena cosa. Pero es terrible, es dolorosa hasta máximo. Entonces miramos o paracetamol, miramos antiinflamatorios no esteroideo, e despois no seguinte punto están uns fármacos que son intermedios, que a mellor os sona o nombre comercial deles, que o Celecosib, o Celebrex. Alguén de vos tomou o Celebrex? Bueno, son fármacos que denominamos inhibidores da COX-2, bueno, é un nombre técnico, que basicamente teñen as mesmas ventaxas que os antiinflamatorios sin ter certos inconvenientes, sobre todo en relación cos problemas gastrointestinais, vale? E os problemas cardiovasculares. Pero aún así, volvemos ao mismo punto de antes, utilizalo a menor dosis e durante o menor tempo posible, vale? E o seguinte dos fármacos que utilizaríamos xa serían os opiáceos cando tengamos un dolor non controlable, vale? Una pregunta. Dígame. Mire, y yo estoy tomando, según me dice el médico, es un tratamiento para regenerar el cartílago. Sí. El Glicán. Sí. ¿Se puede tomar? Ahora, están aquí. ¿Vale? Entonces, como veis, hay dos grandes tipos de fármacos. Os que modifican a dor, ¿vale? E que poden facer de forma rápida, que son os que contamos ahora, ¿vale? Pero hai unha serie de fármacos que modifican a dor de forma lenta e, ademais deso, pode, poñémoslo moi entre comillas e con moitos interrogantes, pode que lentezcan un pouquiño a evolución da enfermedade, vale? Que a manteñan, que non a fagan ir tan rápido. Dentro deles hai dous, o sulfato de glucosamina e con retinsulfato, vale? E hai fármacos que levan un, hai fármacos que levan outro, hai fármacos que levan os dous, vale? De acordo? Hai publicación para todos os gustos. Hai xente que di que funcionan, hai xente que non funcionan, hai xente que di que ten o que chamamos efectos deleterios, que funcionan durante un tempiño e despois deixan de funcionar. Hai para todos os gustos. Nós, despois ao veredes, cando poñamos as recomendacións, non recomendámonos en algún momento desas fases iniciais da artrose, pero unha vez que se pasa a ese punto, xa non son efectivos. Vale? Boa pregunta. Vale. Cando temos moita inflamación, o dolor ou dor non controlable ca medicación normal, os traumatólogos ou reumatólogos a veces utilizamos algunha outra medicación de carácter intraarticular. Poñemos fármacos dentro das articulacións, vale? O vulgarmente se chaman como infiltracións, vale? Algún de vos levou infiltración? Vale.
Básicamente hai dous grandes tipos de infiltracións. Un que se poñen corticoides, cortisona, formas de cortisona, dentro da articulación, e outras que poñen un líquido que engrasa a rodilla por dentro. Chamámoslle ácido hialurónico, vale? Se chama viscosuplementación. Son as dous cousas que poñemos normalmente. Hai máis. Se pode poñer plasmaricos, se pode poñer algunhas outras cousas, pero basicamente son estas cousas, estas dúas cousas. E tanto unha como outra teñen seus efectos. Os corticoides teñen moi bo efecto nas fases na que está moi inflamada a articulación, ou con esos dolores non controlables. Funciona moi ben, pero hai que limitalos en dose porque teñen efectos de tensión, modifican o azúcar da sangre, teñen outros problemas, descalcifican, entón só podemos dar durante un tiempiño. E o ácido hialurónico utilizámonos nesas artrosis que son moderadas, que están así intermedias, para intentar que a lubrificación dese líquido sea a mellor posible para que teña menos dolor e, sobre todo, menos rigidez da rodilla. E tamén funciona. Hai algunos que funcionan hasta 6 meses, se di que hasta 6 meses. Tampouco mo creo moito, na experiencia clínica que temos, axudan durante 3, 4 meses, axudan, vale? Non quitan o dolor de todo, pero axudan un pouquinho, vale? Os que levaxe eses pinchados. E outro gran grupo de fármacos son as pomadas. Cantos levades pomadas para... de todas as formas, as maneiras, etcétera, etcétera, todas as que hai na farmacia. E o tema é, funcionan ou non funcionan? Entonces, se os acordades das letras que utilizábamos antes, vale? Decíamos que o paracetamol era A, que tiña bo funcionamento, vale? Que os antiinflamatorios funcionaban, que os closir funcionaban, que os opioides ás veces, vale? Que as corticoides funcionaban, que os ácido hialurónico ás veces, verdad? Pero as pomadas teñen unha C, o sea que funcionan moitísimo menos que as outras cousas, vale? Teñen unha evidencia científica menor que o resto das cousas, vale? Delas, cales funcionan mellor? As que funcionan mellor son estas dous que teñes aquí. Unha, a crema de capsaicina, que é esa que ven do chile, dos pimentos roxos, das lindillas, de todo ese tipo de cousas, que dan moita calor na zona onde se aplican, vale? De acordo? Que hai que lavarse ben as mans para que non vayan os ollos e cousas deste estilo. Esas cremas funcionan bastante ben, vale? E despois hai outra que funciona tamén relativamente ben, que é o metilsalicilato, vale? Son as dúas que funcionan solamente un poquinho, de acordo? Un poquinho. Entonces, que facemos os traumas e os reumas de cara a tratamento? Temos unha persona que ten dolor artrósico, sí. O primeiro non era ir ao médico, era intentar modificar aqueles factores modificables, vale? E unha vez que vamos ao médico, podemos empezar por algunha pomada, algún aire tópico, vale? Pero a maior parte das veces recurrimos, con ou sin este aire tópico, ao paracetamol, nas dosis que os comentaba, 1 gramo cada 6 horas, 1 gramo cada 8 horas, dependendo un poquinho da dor que se teña, vale? E como alternativa, os antiinflamatorios, dependendo un pouco da seguridade cardiovascular e da seguridade do estómago, vale? Asociamos gastroprotección e a veces asociamos eses fármacos protectores do cartílago, vale? Cando entramos en situación en que isto xa non funciona, temos que saltar un escalón, utilizar ás veces os antiinflamatorios de unha forma un poquinho máis continuada ou os COSIPs, e nas fases netamente inflamatorias poñer eses pinchazos dentro da articulación. Se hai fase inflamatoria clara, hacemos o que chamamos unha infiltración secuencial, poñemos un poquinho de corticoide, de cortisona dentro da rodilla, deixamos pasar 15, 20, 3 semanas, máis ou menos, e poñemos o ácido hialurónico, facemos a viscosuplementación. Deixamos pasar uns 6 mesiños, 4 ou 6 meses, dependendo de como vai a clínica, e podemos repetir. De acordo? Vale? Mais ou menos é a forma que tratamos a enfermedade. Si non somos capaces de controlar ese dolor, pasamos a algún momento aos analgésicos opioides, e unha vez que dan un poquinho de resposta, volvemos atrás. É o que se chama analgesia en ascensor. Vamos subindo, baixando, utilizando diferentes fármacos, dependendo das necesidades que teña o paciente. Vale? Non subimos e quedamos ali arriba sempre no máis alto. Subimos, baixando, dependendo da seguridade do enfermo, individualizando o tratamento. Alguna dúbida dos
a corteza larga non pode producir osteoporose. Sí, descalcifica. Pois utilizamos sempre o mesmo, sempre a mesma mensaxe, a menor dosis, a menor tempo. Vale? De acordo? E cando xa, por último, non funciona nada dos fármacos, e chegamos a un momento que está totalmente gastada e cansada a articulación, temos que recurrir a tratamentos cirúrxicos. Vale? Os tratamentos cirúrxicos pasan por unha fase inicial que é algo que non haya que cambiar o xogo que está gastado. Pero chega un momento que tamén esas técnicas cirúrxicas agótanse e temos que pasar a reemplazos articulares, cambiar a articulación que está gastada por unha articulación nova de metal e plástico que chamamos unha prótese. ¿Sí? Vale? Esta é a diferencia. Básicamente, para o xeonllo, se hai moita deformidade, aquela deformidade que os contaba antes, os pés así arqueados, podemos facer unha osteotomía, cortar o oso e enderezalo para que a carga sea normal. Podemos poñer solamente unha prótesis por o lado máis gastado, vale? Pero evolutivamente todo vai acabando aquí, en esta, a prótesis total de rodilla, ou na cadeira, na prótesis total da cadeira, vale? Fai uns anos facíase moita artroscopia nos estadios iniciales da artrose. Eu fixen moita artroscopia nos meus pacientes, porque ca información que tiñamos anteriormente pensábamos que era boa para eles. Pero se sabe ahora que isto é o menisco, esta é a parte de arriba, vale? O cartílago da parte de arriba, isto é o cartílago da parte de abaixo e isto é o menisco, lo veis? Vale? E os dais conta como está este menisco aí? Que está todo desflecado. Lo veis? Os recuerda mucho cando tomáis un cangrejo ou un anécora que abrides, cando sale a carne blanquilla que está toda desflecada, pois é moi similar aí dentro. Bueno, todo ese desflecamento fai mal roce e fai que doa. Entonces nós pensábamos que facendo co artroscopio, limpiando este trociño que está, íbamos a mellorar moito o artrose. Pero agora se sabe que non, agora se sabe que ao quitar ese resco do menisco, a artrose é máis progresiva, sobre todo porque ten máis fases inflamatorias, reacciona moitísimo máis. Entón, agora somos moi precavidos a hora de facer unha artroscopia. Tardamos moito en facela, non sei que haya un fragmento suelto, que este moi inestable ou cousas deste estilo. Xa non as facemos tanto como antes. Vale? E ao final, acabamos nos hierros e o plástico. Isto é unha prótesis de rodilla. Todas as prótesis de rodilla teñen tres partes. Teñen unha parte de arriba que vai no oso de arriba, no fémur, unha parte de abaixo que vai anclada na parte de abaixo, que é a tibia, e unha peza de plástico no medio que é a que fai o xogo. Acero inoxidable con titanio, aluminio vanadio, unha serie de aleacións metálicas, vale? E polietileno, que é o plástico que vai polo medio, vale? Diferentes formas, a veces os plásticos son lisos, a veces levan unha especie de tetón polo medio, vedes o tetón? Esta é máis inestable, esta, ao levar o tetón, tende a ser moito máis estable, vale? Dependendo do grado de desgaste, utilizamos un outro tipo de prótese, vale? E ao final, a imaxe que tendes vos é esta. Quitamos toda a articulación que está gastada, todo o oso do cartílago que estaba gastado, e poñemos a peza por riba, a peza por baixo, e aquí no medio iría este plástico que non se ve na radiografía. Entendedes? Sí? É unha prótesis de rodilla. Vale? Algúnha dúbida do tratamento? Ben, unha pregunta que me fai moitísima xente é, vale, José Dios, sabe perfectamente manexar a artrose, pero cando os médicos de atención primaria deben derivar aos médicos especialistas? Porque os antiinflamatorios de José son os mesmos antiinflamatorios que os meus. Entón, en estadios iniciales, vai a ser a mesma medicación que vai a elexir el que a que vou a elexir eu. Entón, cando hai que cambiar? Básicamente, as derivacións a reumatoloxía están en relación con esas enfermedades reumáticas e inflamatorias que comentábamos ao principio. Artritis reumatoidea, artritis psoriásica, etc. Esa pode chegar ao momento que teña que velo un reumatólogo, vale? Ou, a maior parte das veces, cando se agote o tratamento quirúrxico, perdón, o tratamento farmacolóxico, e haya que recurrir ao tratamento cirúrxico, somos nós os reumatólogos os que teñamos que velo. Ou incluso para facer alguna infiltración desas de ácido hialurónico ou de corticoides intraarticulares. Nese estadio é xa un poquinho máis avanzado da enfermedade, vale? E os rehabilitadores, pois posiblemente
un poquinho a cabalo de un de outro, vale? Nas fases iniciales, para enseñar eses exercicios que axudan, a relación do médico de atención primaria co fisioterapeuta pode ser boísima para reeducar a marcha, para aprender eses exercicios que van a axudar a controlar a artrose, vale? Pero despois os rehabilitadores son especialmente importantes cando hai rigidedes que son difíciles de tratar e sobre todo na recuperación das prótesis, de aprender a camiñar despois das prótesis. Non sei se pasou por máis de algún fisioterapeuta despois das prótesis. Non pasou. Aprendeu usted por si mesma, moi rápido estas cositas, vale? Pois son as causas de derivación de especialista. E por último, e xa para acabar, os puntos que quero recordar con vos, do que hemos aprendido. Perdón por esta amalgama de cousas, pero os vamos a recordar en base a este dibuixo, vale? Entonces, o primeiro, de acordo, de unha persona que está vivindo con artrose, xa sea da cadeira, xa sea do xeonllo, vale? Ten un recorrido bastante, acordádevos primeiro das características desa dor, ten que ser pacientes por riba dos 40 anos, máis ou menos, 40-45 anos, dolor de carácter mecánico, calma co reposo, que acompaña de rigidez, vale? Que disminuya a autonomía da marcha, non podo camiñar tanto, que ten problemas funcionales, ou ben poñer nos zapatos, ou ben subir escaleiras, etc. Ese o dolor artrósico. Cando teño esa sospeita, teño que facer unha serie de probas que pasan por unha analítica básica e por unha radiografía simple a maior parte das veces. A clínica, máis os análisis, máis a radiografía, me dan o diagnóstico de artrose de calquera articulación por riba do 90% das casos. Cando xa teña esas características, teño que facer un tratamento. E o primeiro dos tratamentos non é ir ao médico. O primeiro dos tratamentos é cambiar aqueles factores que son modificables. E o máis importante é a obesidade, é o sedentarismo, é non facer exercicio, é controlar a tensión, controlar a diabetes, controlar o colesterol, etc. É facer a vida. Que o corpo este onde quer. Exactamente. Esa é moi boa expresión. Esa é moi boa expresión. Esa é moi boa expresión. A partir de aí, facer modificacións. Podemos utilizar os bastonciños se necesitamos, podemos facer un poquito de ejercicio en agua, podemos facer un montón de cousas. E cando non somos capaces de controlalo, xa temos que levar medicamentos. E os medicamentos empezamos polo máis sencillos, polo paracetamol, os antiinflamatorios a menor dosis o menor tempo posible. Se non funcionan as inyeccións de dentro da rodilla, vale? De acordo? Ou dentro da cadeira, de corticoides e ácido hialurónico. E solo ao final de todo, faríamos a prótesis articular de cadeira ou de xeonllo. De todo isto, o máis importante é que o que di o señor que conozcades a vosso corpo, que intentedes levar o corpo onde quere o corpo estar, que cando teñamos tanto os médicos de atención primaria como de especializada axudarvos, vamos a intentar facer un recorrido en tempo para intentar chegar ao máis tarde ao reemplazo articular, a prótesis, vale? E que vamos a intentar facer de forma multidisciplinar. O que mellor conoce os enfermos son os médicos de atención primaria porque son o que están todos os días con eles. Están arreo con eles, cambiándolle medicación, conocendo cando van ben, conocendo cando van mal. Nós facemos o noso traballo quirúrxico e, pasado un tempiño, xa non estamos con eles, porque xa cumplimos o noso traballo. E eses enfermos volven á atención primaria. Entón, dentro deste enfoque multidisciplinar, para min, e por eso é tan importante este tipo de charlas, que educan os pacientes, os médicos de atención primaria, xa para eles, porque fan moi bo traballo. Muchas gracias.